Bo día a todas as persoas que estades hoxe aquí. Queremos darvos a benvida ao 5º Congreso Educativo EducoDES. Este congreso é moito máis ca unha actividade escolar. É unha oportunidade para reflexionar, compartir e actuar. Todos sabemos que o mundo precisa cambios. Eses cambios comezan aquí, nas nosas aulas, na nosa localidade, na nosa contorno. A Axenda 2030 propón 17 obxectivos para facer un mundo máis xusto, máis sostible e máis igualitario. Parécenos algo moi grande, e o é, pero tamén está moi claro que sen educación ningún destes obxectivos será posible. A escola non é só un lugar onde aprendemos matemáticas ou historia. A escola é onde aprendemos a cuidar do planeta, a respetar os demais e a convivir en paz. É onde nos facemos cidadáns responsables. Por iso, a nosa voz importa. Hoxe queremos levantar esa voz para decir que a mocidade está preparada, que temos ideas, que temos forza e que temos esperanza. Que non só somos o futuro, somos sobre todo o presente. E se hai algo que temos aprendido preparando este congreso é que cando traballamos en equipo, cando colaboramos entre escolas, entre idades, coa comunidade unida, conseguimos cousas maravillosas. Queremos dar grazas a todas as persoas que fan posible este encontro. Profesorado, familias, consello e, por suposto, ao alumnado que co seu esforzo, traballo e ilusión trae aquí o mellor de sí para construir un mundo mellor. EducoDES non é só un congreso, é un movimento, e nosa rapazada estamos dentro del. Somos o presente, somos o cambio. Benvidas e benvidos ao 5º Congreso EducoDES. Grazas por acompañarnos.